Benvidos á Merca, chavales. Aquí celebrarase a primeira proba da Copa de Putación de Ourense de 3 horas de resistencia. Sitio mítico, Cuidado, aquí nos hórreos da Merca. Un lugar que esconde maravillas como este conxunto de hórreos que é o segundo máis grande de España. A Merca conta con moitos lugares, pero entre eles esta iglesia datada no ano 1202, pero cuidado, porque se di que é do ano 986. Cuidado, Cuidado que hai. Tamén se di que foi construída en unha sola noite polo demo. Me cago na ilusión. Isto como se chama, chavales? As barbas do vello, ou non sei como é. Que significa isto no monte? Cando vexades isto? Que isto estaba... Que está este árbol, mirade como están estes árboles. Isto significa que o aire de aquí é puro mountain bike. Isto é... a Merca. Este é o canal do Ruca, ubicado aquí na Merca tamén, un sitio para facer rutas. Xa está todo señalizado, ademais, resenderismo. E no ABTT que se facía a Parroira Bike, viñamos ca bicicleta todo por aquí. Un canal, isto é espectacular, isto non hai cousa igual. É moi largo, ten un túnel alá atrás, flipante. Foi construído para alimentar unhas turbinas e 2 muiños de unha central eléctrica nos anos 30. Cuidado! E isto, de verdad, para facer unha ruta por aquí, isto, cuidado, cuidado con este sitio, Hai que vir aquí un día, ainda que sexa a correr, Eu flipei na BTT o túnel que hai aí atrás, Flipei en colores. Vamos a ver o circuito desta 3 horas, moi similar ao do ano pasado, un circuito que me encanta, en unha zona espectacular, en un entorno que isto, cuidado. Nos vamos allá! Vamos allá, segundo año desta resistencia da Merca. É que ahora o que distingue nesta época, medra todo. E medra todo moi rápido. A menos tratamos, va. Salida, subida, baixada, subida, baixada. Aquí hai unha ruta, non? Marcada, de senderismo. Para facer andaina. Do lado onde se veo queda a Parroira, que é do lado do río. Sí. E é onde está a ruta de senderismo de... a broa. Ahora va. Buah, non me acordaba de esto, que clara. Buah. Aquí. Está la corrida. ¡Epa! ¡Qué buena! He hecho seguir. Está marcado, Inercia. Ahí hay que coger inercia. Vale. Lo baixo. Epa, ahí está.
Tramo guapísimo este. Guapísimo. Tramo muy guapo el sendeiro. Ah, carallo. Ai, aquí subí cardio, vale. Bueno, aquí é todo sendeiro, hasta aquí. Y pica para abajo. Y salimos de pista aquí. ¡Oh, amigo! ¿Quién no sabe? Aguarda de esto. Se vine pensando en esto. Vale. Ese dubi, esa curva, es lo mismo. ¡Buah! Puntazo. Y salir de ahí con algo blando metido, que hay aquí una subidita. Vale. No, aquí os silbotes que hay son pura raza, Sí. Y aquí estamos, chavales, ya. Ao chegar ao monumento, fica un pouco para baixo. Entramos nesta pista, neste llano, para beber e comer, ou para adiantar, depende das forzas que leves. Depende da volta que sexa. Que na segunda hora e media xa é outra historia. Ven moi ben este tramiño. Para mí non pode faltar. Buah. Aquí á izquierda, meu querido compañero. Aquí á izquierda, eu recordo que aquí había unha petada. Bueno, aquí, bueno, claro, a opinar este, é verdad. Ainda non pasamos o prado aquel. Pero aquí aí arriba collía bastante porcentaje. Ainda che pica. Este tramiño. Bueno, era unha zona que ainda dosificas, ese é o bo. Sí. Para afrontar os tacazos. Vale, y estamos aquí, y vamos para allá. Y vuelve a picar para abaixo, chavales. ¡Opa! Bueno, están marcadísimos, chaval. Estamos allá. Bueno, ahora vamos a afrontar a última subida, ¿no? Digamos. Sin paro todo. Vamos a entrar no tramo estrella deste ano. ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Qué guapo! Vamos a facer un alto no este. ¡Qué guapo! Acabas de pegarse la parte de malo, será que non dé a 21. ¡Qué guapo, chaval! Por que vai facer esta xente unha línea recta? Por que vai facer esta xente unha línea recta? Hai que marear!
guai, tío. Ai, aquí hai traballo, Vamos! E aquí, apertar o cu, que xa está. Aquí ten que haber un, non sei, do 15 para arriba. A ver que me marca a mí. 15 xusto. 16, 18. Son aquí para dosificar, como digo eu. Para dosificar ou para atacar. Porque aquí empeza unha baixadiña. Para entrar en meta con boas sensacións. Tendido eléctrico. Que vistazas aquí, ojito, pouco se habla, Que vistazas aquí, chavales. Hostia, que no me acordaba, que se vaya bici aquí. Esa misma. ¡Epa! Non me acordaba, Non me acordaba destas dúas curvas. E aquí xa, para baixo. Soltando e para abajo. ¡Buah! ¡Buah, guapísimo, guapísimo! Guapísimo. Guapísimo. Epa, xa está van a deixar para que a xente espabile. Venga, vamos allá. Este tramo é top, chaval. Sí. Que non se vaya a manillar contra él. Vale. Velocidad aquí, meter dous blandos. Aquí un poquinho de forza aquí, perfecto, perfectísimo. Bueno, ves de un tramo con unhas vistas espectaculares. Ves de un tramo con unhas vistas espectaculares e te metes de repente no bosque. Aí xa vos debrozou ben o jabalí. E aquí para acabar. ¡Ey, que te... ¡Ah! Saber xogar aí co freno. Buah. Salimos dese bosqueciño, dese sendeiro aí espectacular, para pasar por meta, chavales. Nunca defraudan aquí, macho. Nunca defraudan. Circuitazo, teñen un circuitazo. Eu se me dis que vivo aquí nunha casa destas, ou aí abaixo, e dis, bueno, teño que facer 2 horas. Eu puño a darlle voltas ao circuito 2 horas, yo, carai, xa vos lo digo. Así que... Maravilla, Breo, sí, señor, qué maravilla. Que nada, bonito todo, circuito. Espectacular, sí. A mí este circuito encanta, ten de todo. Sendeiro, subida, baixada, boas vistas. Sí, a ver, tratamos de conseguir pues zonas de carrouchiños, sí, como na zona do monumento, por aí entre as esteiras, entre os carballeiros, e ao mesmo tempo depois para a xente que ten moito gas, sí, os tramos de pista. No, hai tramos de pista que veñen de maravilla. E despois, bueno, pues está a subida das torretas da Zoito Zurba, sí. A da Zoito Curva do que quixemos facer o Alpe d'Huez, pero saliron malas contas. Sí. En vez de 21 saliron da Zoito. Medimos mal. E pois, bueno, ven o tramiño das torretas, ya baixada de aquí xa para entrar aquí a zona cero e caralludo. Espectacular. Que che iba a decir, que tal a participación o ano pasado? O ano pasado, pois, xuntamos como 94, 95, unha cosa así, máis ou menos. Gustou? A xente que me falou a min gustou moito. A sensación boa, a verdade é que foi boa. Este ano, bueno, a ver, se é certo, vamos a ser distra, vai un pouquiño máis lentiño, pero bueno, confiemos que de aquí a 11 de maio, que non é que se 11 de maio arrancamos aquí, pero despois veñen as outras 4 series tamén. Entonces, bueno, confiemos de que a participación... Claro, hai que animar a xente que veña, que hai un... O que sucede? Dá a sensación de, circuito, correr. Depende como tomes, joder. É que depende como tomes, claro, tío. Si ves a dar cera, pues claro, o sea, tes para correr. É que isto é completamente... Sí, claro, completamente. Eu sempre me tomaba, cando empezamos a correr as 3 horas, hostia, parecía que era eso, competición pura e dura. Exacto, como se fora MotoGP. E depende como... E depende como tomes, tío, que podes vir aquí a dar 4 voltas, 5... Exactamente, Hai avituallamiento, ves, tomas a túa gominola, pois o teu vaso de auga con acuarios ou tal, e continúas a fora. Tío. Chavales, que o circuito deste ano espectacular, circuitazo, encanta un circuito que teño aquí na merda, mirade que si, que vaya para baixo, cuidado, a ver se dou baixado agora. Circuito
dinámico, rápido, con esas dúas petadas, con unhas baixadas, con unhas trialeras espectaculares, unhas vistas espectaculares, e contorno de aquí eu estou enamorado de aquí. Voume vir a vivir pa a Merca.